pertencen a esta declinación todos os nomes cuxo radical acaba en consoante ni, tal como mostran os exemplos. Casi todos estes sustantivos pertencentes aos temas en nasal presentan unha vogal longa no nominativo, isto ben dado, como veremos, porque toman a desinencia de nominativo consistente en alongar a vogal final da raíz. Pero non todos, uns poucos nomes, aqueles con iota ou alfa, antes do ni, toman sigma para formar o nominativo. Imos ver a táboa da súa declinación. Os nomes con alongamento da vogal, ademais de presentaren un nominativo alongado, fan o vocativo idéntico ao nominativo e toman acusativo en alfa como é norma nas palabras rematadas en consoante. Fíxate que nesta declinación opera unha regra fonética que establece que unha nasal elídese ante sigma, concretamente no dativo, onde a ni está elidida. Os poucos nomes con radical rematado en in ou an construen o seu nominativo singular sigmáticamente, o que leva á pérdida do ni, como ocurría no dativo plural, como se aprecia neste paradigma da declinación. Ademais de sustantivos, por este tipo de declinación, declínanse algúns adxetivos de dúas terminacións declinadas pola terceira. Os adxetivos que se declinan pola terceira declinación chamanse de segundo tipo. Neste caso, son adxetivos de dúas terminacións. Como podemos ver, o masculino e o femenino presentan as mesmas terminacións, mentras que o neutro mantén as desinencias neutras, sin cambios significativos.